Cá o marco, eh. Deixa Trae pa cá o marco, No. Trae pa cá o marco. O marco é meu. Pero vamos a ver, Paco, non me tomes ti por parvo. Tábate eu axixando, ándasme movendo o marco. E tas ti moi engañado, que o diga quen o queira. O marco tá aí pousado, o marco na miña leira. Ese marco, meu amigo, xa cho digo é que bo, que aínda me acordo de plantalo, puxo aí meu avó. E tas ti moi engañado, e dígocho por favor, o marco está no seu sitio para que entre o meu trator. Tou collendo un disgusto, xa cho digo aquí ao velo, ti o que me queres apañar é quedar ti cos grelos. Eu os grelos non chos quero. Queres? Eu con eles moitos vin. O que quero entrar na leira, pero non cun Pascualín. Escoítame, meu amigo. Se comigo queres trato, vaite portando algo ben, que teño na man o sacho. Ti tes na man o sacho, xa che vexo de primeiro, pro como te poñas tonto, vas ir dormir a Teixeiro. Ten cuidado, meu amigo, que ti non és unha dama. A Teixeiro non hei de ir, pero podo dormir na lama. Avisado? Quedo, avisado quedo. Ti vas ir dormir á lama, esa é cousa moi frecuente. Pero podo asegurarche que o que vas dormir é quente. Non sabe lo que estás dicindo. Non me quero meter contigo. Podemos pensar unha cousa, ser veciños e bos amigos. Podemos ser bos amigos, eu de eso non te quito. Pero queda unha cousa clara, o marco tá no seu sitio. Bueno, tá logo, tá. O marco tache no seu sitio. E xo digo de repente, o marco tá no seu sitio porque somos boa xente. Vamos tomar un viño. Venga, vamos tomar un viño. Pois, Va, deixa pois pon o marco donde ti.